A plataforma SOS Sanidade Pública volve mobilizarse. O colectivo sai de novo á rúa con protestas en varios puntos de Galicia de xeito simultáneo o vindeiro mércores. Na comarca do Salnés vai ter lugar en Vilagarcía, ás portas do Centro de Saúde. O BNG e a CIGA amosaron hoxe o seu apoio a estas concentracións, denunciando de novo recortes en persoal e unha forte carga asistencial. Co tema da nova onda, co anterior, que parece que foi a menos, pois están recortando en persoal, pero a carga asistencial que temos no hospital é moi forte. Mesmo onte mesmo miramos que, bueno, tanto pola mañán, a quenda da tarde, a quenda de noite, os nosos propios compañeros e compañeros estiveron hasta aquí e que non pode ser. Pro BNG, un dos grandes problemas a día de hoxe é a falta de atención presencial a consecuencia da pandemia. Un ano despois de iniciada a pandemia, nos encontremos con un nivel de desatención á poboación realmente moi preocupante, que un ano despois sexa tremendamente difícil acceder aos centros de saúde, que siga habendo ringleiras de persoas facendo cola ás portas para acceder, e que a atención presencial estea tremendamente limitada. Insisten en que a comarca leva moito tempo arrastrando as mesmas eivas. Poñen como exemplo a polémica ambulancia. Recortaron unha ambulancia que tiñamos aquí de soporte vital básico de 12 horas, no seu defecto puxeron unha ambulancia de soporte vital avanzado, que si é unha ambulancia mellor, pero tamén o puxeron unha ambulancia que nós chamamos low cost, que é unha ambulancia con menos personal que o resto de todo Galicia. É dicir, no resto de todo Galicia teñen é unha ambulancia que leva unha dotación de médico, enfermeiro ou enfermeira e 2 técnicos, no caso do Salnés, con un técnico solo. A convocatoria tamén servirá para amosar o seu rexeitamento á nova Lei de Saúde de Galicia, contra a que o Goberno Central acaba de interpoñer un recurso de inconstitucionalidade.